Dios, como teño a espalda, de verdad. Que é isto? Que vai ser, mucha, que vai ser? Quinoa! Non hai que na traje. Pois se aquí non a come. Come todo, Que dixo o médico que tiñas que comer todo, así que come aquí non es. Ai, Dios mío, de verdad, como teño o lombo. Ai, mi madriña. Dixoche unha cousa, Que mal se dorme... Teño que comer. Sí. Que mal se dorme... Nos sofás do hospital. Que suerte tuvestes dormir deitado. Pasou algo? Home, ao operarme a corazón aberto, enchufaron unha máquina. Sí, pero dormistes deitado, sí ou non? Iso sí. Que me dará a min, carallo, tes unha salud ti, Dios, co incómodo que é este sofá. Pero de que falas? Se ti dormiches na casa. E pa que vamos sufrir os dous, sus? Iso é verdade. Pero se morrera na operación, mucha, Se morreras na operación, pois non viña tan cedo, Ademais, vouche dicir unha cousa, Ti emperrastes en que tiñas que vir para o hospital e eu dixen, Jesús, donde máis xente morre é no hospital. Pois aí estás. Non, cando tenes razón, xa che digo eu. Tamén che digo unha cousa, ti non tes sentimentos. És como os hámster que comen as crías. Que estou de broma, me parviño. Si estás como un roble. Meu pai, ainda por riba ahora enchufaron esa máquina maravillosa, Esta máquina é do que non hai, Home, É do que non hai, Se miña nai tuvera unha como esta, aínda viviría. bueno, deixa a cousa así como está. Veches mucha. Esta máquina faime de corazón. Sí. A min quitaron o corazón, e aínda vivo. Como a pantoja. Bueno, até iso terá que dicir o médico. Que vai dicir o médico? Que vai dicir o médico? O médico vai vir e vai te dir, ai, que boa cara tes, ai, que ben te vexo, estás ben de ánimo. Non vai dicir outra cousa, o que din todos. É unha cousa, estou moi contento con esta máquina. Non sei que faría eu sen ela, Esta máquina é unha maravilla. É unha maravilla de máquina. Esta é cousa. Bos días. Hola, doctor. Bos días. Buenos días. Que tal? Como tal? estamos? Que tal? Aquí está. Fantástico. Está ben. Desde que me operei, estou como un touro. Bueno. Que parvo é. Os cornos xa os traías, burro. Bueno, alégrome de velo tamén, E non se preocupe que está todo perfecto. Sí, eu non son moi importante. Importante é a máquina. A máquina está ben. A máquina, pola máquina non se preocupe, que ven de Alemania. Piches mucha. Que? Deiteime como alemana, como teu irmán en Berlín. Bueno, agora que falamos da máquina, bueno, hai que desconectar. Hai que desconectar. Sí. Eu estou con vostede. Eu, cando marche daqui, tamén penso ir a unha praia a desconectar. Non, non me entendeu, hai que desconectar a máquina. Perdón? A ver, esta máquina consume moita electricidade e non a podemos manter. Non será tanto. Será. Sí, consume moitísimo, consume máis que un Opel Kadett GSI, imagine. Ai, eso consume moito, lá. Pois tiña un Amancio Ortega e vendeuno, imagine. Sí. Pois consumíalo. Que faz, Suso? Vostede non pode falar en serio, hombre. A ver, isto é un hospital privado,
Vale, aquí non podemos andar gastando electricidade, a máquina consume, así que hai que desconectar. Hai que desconectar. Hai que desconectar. Pero como van desconectar? Pois voi atrás e quito o enchufe da toma, non ten moita... Non creo que haxe que chamar ningos de mantenimiento. Digo que como van facer? Casmán, Tes xome, tú. Casmán, que non ten ciencia ninguna. Pero como van desconectar a máquina para forrar, home? Se eu non teño corazón, se desconecta a máquina, eu morro. Suso. Pero vamos a ver, é que xa me estou empezando a cabrear. Ti sabes o precio que está ahora mismo a luz? Vale, carai, é que non razona. Moi ben, ti ponte da súa parte. Non me poño da parte de ninguén, que isto non é unha competición. E se fose unha competición, iríamos 2-1. Correcto, é que increíble, que me queren desconectar, pero isto... A ver, home, que vai ser un momento, Que vai máis ser nada. un momento, Sus. Acabáramos, entendí que é un mal. É que de verdad. Se é para un momento, nada. Canto vai ser? 15 días. Claro. 15 días, Suso. Pero... Estamos tolos ou que? Como que... Son 15 días, Suso. Que ti cando vas por aí de vacacións 15 días sempre dis 15 días non chegan a nada. Pois aí está, son 15 días, na máis. Mucha, 15 días. Estou falando caro nun traballo, carallo, que terá que ver cando nun traballo? Máquina, Pero serás cazurro. Ao mellor desenchúfanche non pasa nada. Mucha, que é unha máquina. Unha máquina... Xo di a palabra. Por favor, que é de constantes vitais desde o final, quero dicir, para aguantar. Non constantes vitais, estas cousas son nomes que se lle pon as cousas, como Santillana del Mar, que nin é santa, nin é llana, nin ten mar. nin ten mar. É que non ten mar. Mira que ben, mira. Nomes. Quero dicir, son estas siglas que pon aquí de SV y PV, que é? Soporte vital imprescindible para a vida. Correcto. Carallo, pero polo que pon... Bueno, polo que pon. Tamén nas discotecas pon prohibido sacar as bebidas e eu vexo xente sacando aí o barril de cervexa, o sea... Vostede non ten corazón. Non ese é vostede, por iso da máquina. E como meu marido é un ojonías, dixo yo de verdade. Vamos a ver, Suso, non te poñas así. Eres un dramático, terá que haber algunha solución. Non? A ver, solución... A ver, bueno, unha opción sería... Pues, Sí. Sí, non, conectamos a máquina, pero de noite, cando está a tarifa así baixa. Aí xa, o corazón que lle lata todo xunto, e logo de día, pois aguanta. Late de noite. Todo, que lata todo de noite. De noite e de día xa nada. Unha cousa, isto xa se probou algunha vez, ó? Non. E van probar comigo, Sí, sí. Quedo máis tranquilo. Suso, hai que probar as cousas. É que de verdade, vamos a ver, ti imagínate o primer ser humano que lle botou a boca ao teto dunha vaca. Dirían, este home está chalado da cabeza e mira ahora. Vamos a ver, Mucha, vais-me comparar a min cos produtos lácteos, ó? No, porque os produtos lácteos gustan ya a maioría da xente. Digo eu no meu normal discurrir. A ver. Se é por aforrar electricidade, por que non desenchufa a televisión, home? Como a televisión, desenchufar a televisión? Pero vostede non sabe que hai xente traballando, hai xente que vive diso. Hai xente que vive deso. Eu non vivo disto. Eu son menos. Por favor, poneme unha tarxeta a min como a televisión a poñer a máquina. Pois agora que o di, a máquina e a televisión funcionan ca mesma tarxeta. Mira. As tarxetas... Sí, Mira, eu teño unha... Sí, mire, pero ten carga pa esta noite, máis nada. Así que a partir de aí xa é cousa súa. Vale? Vale. Bueno, fágame o favor, coma maquinoa, que de verdade, Anda, que hai que alegrar un pouco esa cara, que recuperarse moito de altitud. Grazas. Hasta logo. Vaya, Mucha! Mete a tarxeta, carallo, que ainda ben virestes e desconéctame. Espera, estou mirando por onde é. Onde vas? Que faz? Onde vas? Meter a tarjeta na televisión. Pero como na televisión, carallo.
Vai a ver, empeza ahora o programa este de Atrápame si podes. É que? Que esta tarjeta vale para a televisión tamén ou non hai só médico? Pau, carallo, para agora meter aí, meter na máquina, máis falta na televisión. Eu non sei que dixestes ahora mismo. Que dixestes? Porque estou nervioso xa. Que empeza ahora o Atrápame si podes. É que? Un programa de Paco, un concurso de Paco Lodeiro. É que carallo quererá que lle toque Paco Lodeiro. Tamén manda carallo. Paco Lodeiro é o presentador, mona. É cal é o premio? Cartos. Carallo, sí que saben que lle gusta a xente, Que che enganchou. Xo queres ver, Bueno. Espera a ver se me Que entra. faz? Que morro? Que morres de... Me tiras tonto perdido, coño. Isto é un invento das farmacéuticas e dos que fixeron esta máquina, entendes? E ahora mismo, se quero che desconecto da máquina, non pasa nada. Como non pasa nada se non teño corazón? Se desconecta la máquina, morro, home. Pero, por favor. Vas a ver como non pasa absolutamente nada, porque é un pouco así. Morreu. Vou volver a conectar. Ai, sí, ahora sí. Espera. Dios. Morreu de todo. Pero carallo non é ese. Carallo que a máquina ainda fai máis ruido.